Apostou e ganou. O Partido Popular enchía o domingo o Pazo de exposicións e congresos do mitin central do Partido Popular na campaña autonómica galega. Saúdos, señores, moi boas noites e benvidos á información en Estrada Televisión, a golpe xa prácticamente de entroido, pero tamén con toda a resaca política por diante, nun día marcado precisamente por a continuidade, por lo tanto, do que está sendo actualmente o máis importante en canto ao mundo político, como son as eleccións ao Parlamento galego. A Estrada acollía esta fin de semana un mitin, o mitin central do Partido Popular, no Pazo de exposicións e congresos. Logo verán as imaxes e parte das distintas intervencións, pero o dato máis salientable é que lembrábase xa moi pouco a un acto tan multitudinario en un mitin dun partido aquí na Estrada. Hai que remontarse a tempos xa pretéritos con tanta xente no Pazo de exposicións e congresos. Por lo demais, tamén as obras e, sobre todo, o que dende o Concello se move de cara á Comisión de Goberno son actualidade. Titulares, empezamos de inmediato. O Partido Popular quixo que a Estrada teña voz de voto no novo Parlamento de Galicia. Importa é Galicia. Ahora que tímidamente están empezando a falar de Galicia, cando queiran falar do Feijóo, non o podrán nomear Feijóo, van a ter que decir o presidente. Aí está. Vamos. Esa solicitud pasará a Secretaría fará un informe, pasará a intervención, que fará un informe e vendrá a Xunta de Goberno. Ese é o procedimento que... O importe da subvención é equivalente ao 98% do orzamento do proxecto e son 55.720 euros o concedido por... O bipartito dicía que aquí non chegaría o desemprego. Son conductor, levo 11 meses no paro e a única idea do goberno é pornos a limpar con esto. Hai que parar esta xente. Chegou o momento de empezar a confiar no futuro pro que todos os galegos estamos preparados. Chegou o momento de Galicia. Empezamos. Vota Feijóo, Partido Popular de Galicia. Os días 7 e 8 de marzo tes dúas citas na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, a Feira de Antigüidades e, ademais, a Feira de Oportunidades de Mobles, que se continuará os días 14 e 15. Poñemos a túa disposición un pabillón de antigüidades e 3 pabillóns máis onde atoparás mobles, decoración, tapicería. Os días 7 e 8 de marzo agardámoste na Estrada. Era a gran festa do Partido Popular. Apostou forte, neste caso a organización local, para un mitin, sobre todo tendo en conta que encher o Pazo de exposicións e congresos non é nada fácil. Incluso cando se está no goberno. Cando xa non se está no goberno, as cousas son máis complicadas. Pois ben, a pesar de todo, enchían o Pazo de exposicións con dous grandes protagonistas. Por un lado, José López Campos, o candidato do Partido Popular da Estrada,
que está incluído nas listas ás eleccións autonómicas en un posto teóricamente de saída, e por outro lado, lóxicamente, o candidato á presidencia da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Precisamente era José López Campos quen abría deste xeito a súa intervención. Onte tivemos un acto na Plaza de Toros de Pontevedra, un acto dos que fan historia. Os que non poidestes estar, estou seguro que o pudestes seguir pola televisión. Foi o mellor comezo de campaña que pode ter o Partido Popular. Moi nerviosos, podo volo asegurar, moi nerviosos. E non hai máis que ver as saídas de tono do señor Dono nestes últimos días na prensa. Pero hoxe estamos aquí, na Estrada, na Fundación de Exposicións e Congresos, nun lugar talismán para o Partido Popular, porque sempre que fixemos aquí o mitin, sempre gañamos por maioría absoluta, e o día 1 de marzo vamos a volver a ganar por maioría absoluta, podo asegurar. Credes que vivimos mellor por ter dos gobernos? Eu creo que a resposta, como ben decides, é un non. Un non con mayúsculas. A resposta ten que ser non ao bipartito. Si o señor Dono realmente, como alcalde de todos os estradenses, quere o mellor para a Estrada, teno fácil. O mellor para a Estrada é votar ao Partido Popular. É o único partido que leva un candidato que desde logo pode pelexar polo noso futuro e os nosos proxectos. Esa é a realidade. Pero ben fácil. E incluso estou disposto a levarle eu personalmente a papeleta, por si dá vergonza collera. Tamén o presidente provincial do partido, Rafael Louzán, facía unha paréntesis para achegarse ata a Estrada e de volta, precisamente aquí na Estrada, no Pazo de Exposicións e Congresos, decía o seguinte: a referencia da persona que ama a Estrada, que lle quera a Estrada, e que agora, tamén, sucedendo neste caso a Jesús Palmou, vai precisamente a estar no Parlamento de Galicia representando a Estrada e a toda esta comarca. E tamén, como non hai que decirlo, é o único candidato que hai, porque non hai ningún outro candidato nos outros partidos que sexa da Estrada e que vaya a estar no Parlamento de Galicia. Creo que todos debedes meditar sobre esta cuestión. É o único candidato que hai neste caso, porque é o único que se presenta para estar no Parlamento de Galicia. E o que todos estaban agardando é o candidato do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, quen dende o estrado do Pazo de Exposicións por momentos enardecía o público. Vamos a facer unha coalición con ninguén, vamos a facer un pacto limpio, unha coalición limpia, o pacto das urnas, o pacto das papeletas, o pacto dos votos, o pacto da democracia, ese é o pacto que vamos a facer. Alá eles, si queren pactar en contra das urnas e en contra da democracia. Ánimo, ánimo amigos. Mirade, durante estes 4 anos, todos os que estivemos no Parlamento, Palmou e eu, dos que estamos aquí, todos os que estivemos no Parlamento escoitábamos o mesmo todos os días repetían o mesmo, todos os días falaban do mesmo, todos os días decían o mesmo, todos os días estaban obsesionados co mesmo, todos os días falaban todos os días no Parlamento dun tal Feijóo. Pero quen será o Feijóo? Dicíamos nós falábamos tamén todos os días do mesmo, falábamos de Galicia, solo falábamos de Galicia, eles solo falaron de Feijóo, e agora amigos que se están dando conta de que en Galicia o que importa é Galicia, ahora que tímidamente están empezando a falar de Galicia, cando queiran falar do Feijóo non o podrán nomear Feijóo, van a ter que decir o presidente. Aí está. Vamos, adiante todos juntos. Gracias amigos. Ya pasaron, parece
parecía que non ia a pasar nunca, xa pasou. Parecía que íbamos a estar sempre na oposición. Non, señor, estuvemos dignamente na oposición. Como están realmente os demócratas excepcionais, os demócratas que asumen estar na oposición despois de gañar limpiamente as eleccións. Pero xa pasou ese tempo. Ahora estamos noutro tempo. Despois de 4 anos no goberno, despois de 4 anos gestionando todo o poder político de Galicia a súa disposición, despois de gobernar, de administrar, de malgastar millóns e millóns e millóns de euros nos impostos dos galegos, despois de 4 anos de poder facer o que tiveron que facer, despois de 4 anos de poder facer o que estiveron pensando que tiñan que facer durante 16 anos na oposición. Despois de todo este tempo, ahora hai que facer balance. Ahora hai que facer balance e o balance o estamos vendo na campaña. Na campaña estamos vendo que nos chaman todos os días. Mirade, o único que están dicindo na campaña, e cito textualmente, é: Feijóo vomita basura. Feijóo é repugnante. Feijóo é unha pesadilla. Pero este é o argumento de campaña. Pero isto realmente é o que queren os cidadáns galegos escoitar. Pero isto realmente é un programa de goberno de 2 partidos que están dispostos a volver a gobernar aínda que perdan as eleccións. Que tristura máis grande. Despois de 4 anos, observar que non entenderon. Mirade, nós non queremos o voto do falso medo, nós queremos o voto da ilusión e da esperanza. Nós non queremos o voto hostil, nós queremos un voto en positivo. Nós non queremos o voto da descalificación e do insulto, nós queremos o voto das ideas. Sabedes o que vos digo? Que sigan insultando e nós seguiremos propoñendo. Esa é a nosa campaña, a do programa, a do contrato, a das ideas e a das propostas. Saben vostedes, un acto multitudinario en unha historia que se repetirá próximamente cos mítins do BNG e tamén do PSDG-PSOE. Eso sí, en principio serán no Teatro Principal, aínda sin confirmar exactamente hora e día. En todo caso, moi pronto sairemos de dúbidas. E cambiamos de asunto para achegarnos a outro, neste caso xa de actualidade máis inmediata, alo menos en canto a xestión municipal. Pois se falaba o alcalde José Antonio Dono de distintas obras, de distintas historias que se levan á Comisión de Goberno. O deslinde da Diputación para saber cales son os terrenos que temos que ocupar para facer esas aceras. Fora do orde do día, tamén llevamos solicitar á Diputación que realice o tramo das aceras que non teñen problema de afectación ninguna de terreos, e por enésima vez que nos limpien as viales que teñen aquí, porque nos acaban de contestar que se limpiarán, pero que non é maneira. Levamos así un ano ou máis de un ano e non conseguimos que se desbrocen esas pistas e se limpien esas cunetas. Por lo tanto, una vez máis, reiteramos as bases para contratar o persoal, todo o persoal para o novo servicio de recadación municipal. E preténdese tamén remodelar o que son a entrada, basicamente, do Concello da Estrada. A idea no futuro é que certos departamentos do Concello baixen a baixa, que é onde deben de estar. Sobre todo todos os departamentos que teñen moito despacho público. Entonces, para evitar que os cidadáns teñan que subir hasta a segunda planta. Registro, estadística, conserjería, é probable que se ubiquen abaixo definitivamente. Que pasa? Que isto entra dentro dunha remodelación total do edificio. Unha para facilitar o traballo dos funcionarios e outra para facilitar o acceso dos cidadáns, non? Facer unha reordenación máis lóxica do traballo dentro, pero para iso necesitamos actuar na última planta, que é onde se vai a facer a obra máis importante, e ali se pretende ubicar o departamento de urbanismo e obras, toda a oficina técnica, todo eso pasaría para aí,
e logo se faría unha redistribución dos diferentes departamentos por todo o concello, non? Tamén a primeira teniente de alcalde, Raquel López Doce, daba conta de unha subvención que chegaba dende medio rural para a posta en valor do monte en a estrada e ademais para un cultivo alternativo, o de cogumelos. O importe da subvención é equivalente ao 98% do orzamento do proxecto e son 55.720 euros o concedido por medio rural. O importe total do proxecto son 57.100 euros. O potencial dos terreos estudados na estrada é moi elevado, non? É dicir, hai anos, é dicir, en todos os anos, agás no ano 97, este é un estudo longitudinal que se fixo ao longo de varios anos, pois a verdade é que a produción na estrada duplica e triplica a produción frente os terreos utilizados como mostra para comparar, non? A potencialidade, pois, o que trato desde a Consellería de Medio Rural e Turismo do noso Concello, aproveitando a orden da Consellería de Medio Rural, é divulgar, formar os nosos veciños e veciñas en como aproveitar esta potencialidade, non? É dicir, como, que acadar uns coñecementos mínimos sobre os cogumelos, os distintos tipos, tanto silvestres como os cultivados, non? Entón vais a facer un curso en 5 edicións, con unha edición na vila e 4 no rural, é dicir, vais a facer unha distribución territorial para que todo o mundo poida acceder. Esa é a parte de formación. E na parte divulgativa imos a realizar un estudo para localizar distintas as zonas nas que no noso concello se poden recoller cogumelos, para localizalas, ver que tipos de cogumelos se dan tanto fundamentalmente nos montes, pero tamén hai cogumelos de prado no noso concello. A raíz desa información facer unha mostra divulgativa con paneis explicativos que se exporá ao público, estará aberta tamén, pois pretendemos colaborar coas entidades sociais existentes no rural do noso concello, pois para que a exposición estea en varias ubicacións. E, así mesmo, unha outra actividade encarnada coas outras, é dicir, tanto cos coñecementos que se impartan no curso de formación como coas conclusións do estudo, como con esa mostra didáctica, a elaboración dunha creación dunha páxina web que denominaríamos, non sei o nome así máis que poida chamar máis, pero sería a Estrada Forestal, que quedouse un pouco pendente e aproveitaremos as feiras sustentables deste ano para poñelo en marcha, un apartado para que os produtores estradenses, tanto de cogumelos como de pequenos froitos, pois teñan o seu espazo para comercializar os seus produtos, non? Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Mañá martes, a situación de gran estabilidade atmosférica co anticiclón centrado ao norte da nosa comunidade fai que en Galicia teñamos somente bancos de néboa matinais. En comarcas do interior que darán paso a ceos pouco anubrados en xeral, con nubes de tipo alto. As temperaturas continuarán sen cambios e os ventos soprarán moderados de compoñente leste no litoral norte e frouxos do nordés no resto. A combinación gañadora do gordo da lotería primitiva é a formada polos números 16, 19, 44, 53 e 54. O número clave reintegro o número 2.
O cupón da 11 de onte, día 15 de febreiro, é o seguinte: 82.084 82084. Anuncian a lei de dependencia e o meu fillo ten acceso a unha vida digna na medida en que eu me poda consagrar a súa atención en corpo e alma. No que depende da Xunta, o meu fillo non ten ningunha axuda. Chegou o momento de empezar a confiar no futuro pro que todos os galegos estamos preparados. Chegou o momento de Galicia. Empezamos. Vota Feijóo, Partido Popular de Galicia. En capítulo deportivo, o estradense conseguía unha victoria importantísima no seu feudo diante do Grove. 2-1, sufreron moitísimo os homes de Pencho para conseguir esa victoria e finalmente, prácticamente co asumido final, levábanse os 3 puntos en xogo e permanece nos postos altos da táboa clasificatoria, neste momento cuartos na categoría. Por outro lado, a area ou a cruz era a do baloncesto, esta vez derrota dos homes de Eduardo Lada. En todo caso, continúan as esperanzas. Xa lles decimos que hoxe non teremos tempo de deportes, posto que despois deste tempo de información terán vostedes outra das grandes novas, e é que chega o Entroido. Pois ben, xa en Reis, concretamente en Teo, no Concello de Teo, abrían os primeiros encontros de correos e xenerais. Temos unha ampla reportaxe que lles ofreceremos precisamente minutos despois de rematar este tempo de información. O presidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán, di que a falta de ingresos empeza a encender as alarmas vermellas nos concellos. O presidente da Deputación aseguraba que encéndense todas as alarmas na financiación dos concellos, tendo en conta a sustancial baixa de ingresos pola participación nos tributos do Estado. Louzán, nunha rolda de prensa no prazo provincial, indicaba que esta baixa dos ingresos nos concellos pon en perigo as nóminas dos traballadores. Na súa comparecencia, o presidente da Deputación de Pontevedra suliñou que o problema dos concellos é resolver o seu día a día, pois non poden pagar a proveedores, e citou entre os máis afectados pola merma dos ingresos algúns na comarca do Salnés, como o Concello de Meis, que sufriu unha merma do 30,6% dos seus ingresos. Na nosa comarca hai varios, concretamente o de Ponte Caldelas, con casi un 27% menos, ou o de Valga, con casi un 33% menos. Na comarca do Deza, o máis prexudicado é o de Silleda, donde os ingresos baixan un 17% menos. Louzán considera que a solución para que os concellos poidan ofrecer os servizos que teñen encomendados non pode vir, segundo o presidente, do plan do goberno, que son dádivas, senón de asegurar a súa financiación para pagar aos proveedores e aos traballadores municipais. Engadiu que a baixa xeralizada de ingresos dos concellos repercutirá moi negativamente nas empresas e nos traballadores, sobre todo nos contratados. O gran problema que teñen os concellos, dixo Rafael Louzán, é resolver o día a día. Antes da despedida, lembramos titulares. O Partido Popular quixo que a Estrada teña voz e voto no novo Parlamento de Galicia. Importa é Galicia. Ahora que tímidamente están empezando a falar de Galicia, cando queiran falar do Feijóo, non o podrán nomear Feijóo, van a ter que decir o presidente. Aí está. Vamos, adiante todos. Esa solicitud pasará a Secretaría fará un informe, pasará a intervención, que fará un informe e vendrá a Xunta de Goberno. Ese é o procedimento que... O importe da subvención é equivalente ao 98% do orzamento do proxecto, e son 55.720 euros o concedido por...
E punto final. Estamos diante do Entroido, o mes das orellas, o mes das filladas, o mes dos cocidos. Pois ben, con un espectacular cocido que tiña lugar tamén en Couso, queremos hoxe poñer punto final. Son esas imaxes que nos chegan dende as parroquias, dende as xuntanzas de amigos e de veciños arredor de nada máis e nada menos que un espectacular cocido. Con ese cocido e con ese aproveite para todos os que participaron nel e para vostedes, que seguramente algúns tenedes xa neste momento a piques de cenar ou veñen de facelo, queremos hoxe poñer punto final. Mais nada, saúdos, moi boas noites. Este Festa do Cocido é unha idea da Comisión de Festas de Couso, xa se fixo outras veces, fai anos, para recaudar algo de cartos para as festas. Bueno, pois trátase de eso, de reunir a toda a parroquia e algúns amigos para comer un cocido, e nada máis. Bueno, o cocido xa vedes por aquí, temos a esta xente que nos fai, bueno, toda a intendencia de cociña, e despois nós somos os que servimos mesas e todo eso. Celebrando aquí unha festa do cocido para a parroquia, donde xa é o terceiro ano que estamos celebrando, todo con carne casera, todo con carne aquí da nosa terra, viño tamén da zona de Mencía e Tempranillo. E bueno, pois todo o que temos aquí é todo casero, todo polo, a liña da casa, patata daqui da casa tamén, todo o grelo daqui da zona, todo. E bueno, pois facémoslo con a mellor intención posible de que salga todo perfecto, o mellor. E bueno, aquí é o precio, é un precio moi asequible, porque como poñemos nos a maior parte das cousas, patatas, grelos, huevos, fariña, aceite, pois poñémoslo a 16 euros por o cubierto.